o que é imposible é a incoherencia coa que vostedes desenvolven despois todos os instrumentos, as medidas e a planificación que temos que ter as administracións e creo que tamén os partidos políticos para afrontar esta transición enerxética. E digo que o teñen moi difícil porque, en primeiro lugar, soamente solicitan, o di o presidente Rueda continuamente a señora Ana Pontón, soamente solicitan con esa vehemencia neste Parlamento esas medidas de transición cando vostede sabe exactamente igual que eu e o sabe perfectamente o seu grupo que a transición enerxética en España require dunha serie de elementos que teñen que ser adoptados polo Goberno central. Eu creo que vostede concordará conmigo e que é imposible que esa transición, esa electrificación teña lugar se non somos capaces de reforzar as redes de transporte. Eu non escoitei nunca que vostedes se refiran ao Goberno central reclamando isto, cando é un dos maiores problemas económicos e sociais que ten agora mesmo o Estado español. Creo que concordará conmigo que os atrasos nos nodos de transición xusta son tamén un problema gravísimo para a transición que vostede reclama. E a eólica mariña é necesaria. E agora vou seguir falando do tema das enerxías renovables. É certo que creo que os dous grupos coincidimos en que as transicións non poden ser bruscas, pero despois de isto, o que vostedes non son coherentes en apoiar precisamente os mecanismos que van facer que as transicións poidan facerse dun xeito progresivo e dun xeito con sentido común. A realidade é que vostedes se opoñen de maneira absolutamente total a calquera iniciativa de calquera proxecto industrial que poida permitir avanzar na descarbonización. E temos moitísimos exemplos do seu grupo parlamentario e de como vostedes moven as súas distintas ramificacións para obstaculizar calquera proxecto industrial. O seu partido só se atreve a apoiar públicamente pequenos proxectos empresariais ou industriais necesarios que teñen, por suposto, o seu valor, pero que non son proxectos tractores que poidan de ningún xeito soster o país, nin facer crecer a economía e levar a cabo esa transición da que vostedes falan. Vostedes teñen medo a apoiar os grandes proxectos industriais de descarbonización. Iso é como yo estou dicindo. En segundo lugar, vostedes oponse a todo tipo de infraestructuras enerxéticas, en particular opóñense á implantación de novas instalacións renovables. Creo que non é necesario dar exemplos aquí de como se levan opoñendo de maneira constante a instalación de calquera renovable. Vostede fala de modelo extractivo colonial que xa coñecemos. Non o coñecemos, estamos empezando a coñecer agora o modelo enerxético da Xunta de Galicia. En que quedamos? É unha copia do BNG, pero, en cambio, votamos en contra da Lei de Beneficios Sociais e Económicos. Non estamos de acordo co modelo extractivo e colonial do Partido Popular, cando, sen embargo, a súa alcaldesa do BNG está traballando con nós para implantar ese modelo no seu concello. Fale coa xente que está no territorio. Vostedes saben perfectamente que este modelo vai funcionar. Vostedes están reclamando que cheguen os beneficios á cidadanía e fala dos veciños que teñen un parque eólico no seu patio trasero. Con este modelo, coa lei de beneficios que vostedes votaron en contra, os veciños que están pretos a ese parque eólico van ter enerxía máis barata. Os cidadáns teñen que saber que vostedes, o BNG, votou en contra da lei que permite. Iso é así. E creo que o teñen que explicar por que vostedes votaron en contra precisamente dun dos instrumentos que permite esa transición enerxética xusta. Por que o fixeron? Señor Golpe, eu pregúntolle, como se descarboniza a economía se non hai máis xeración renovable? Como é posible? Como se electrifica o transporte ou a industria se non hai redes eléctricas? Como se crea ese emprego industrial do que vostede tanto fala se bloquea calquera proxecto que xera riqueza no territorio? Como se chega a ese 25% da aportación da industria ao PIB? É pura contradición o que está facendo o seu partido. Non se pode defender a transición enerxética e votar sistemáticamente contra todos os instrumentos que a fan posible. E vostedes son incapaces de defender calquera proposta que veña do Partido Popular. Isto é así. Promoven posturas radicais como, por exemplo, urxir o peche das centrais de carbón. E vostedes son os que están a favor do peche das centrales nucleares.
pero tamén están en contra do desenvolvemento renovable. Todas estas medidas, señor Golpe, que quedan moi ben cando está aí sentado, cando está detrás da pancarta, non son gratuitas nin son inocuas. Pechar as centrais de carbón ou pechar as centrales nucleares inflúe no recibo eléctrico da clase traballadora, como vostede di reiteradamente, e inflúe no emprego. Claro que inflúe, pero a vostede lle dá igual porque están nese dogmatismo onde hai que facer unha transición e vostedes non queren que sexa xusta. O único que están é a defender a súa ideoloxía. Eu tamén defendo a transición enerxética, por suposto, e a loita contra o cambio climático, pero que non vou defender a transición enerxética a costa de facer o pobo galego máis pobre, que é o que están vostedes defendendo. Estamos totalmente a favor de descarbonizar a economía, pero as transicións teñen que ser graduais. Non poden levar a que unha parte da poboación non chegue a fin de mes ou que as empresas non podan sufragar os seus custos enerxéticos. O plan de Muras, ou o proxecto de Muras, ten unha importantísima axuda por parte do Goberno central para a repotenciación. E non vai investir nin sequera un mínimo do porcentaxe da axuda que lle está dando o Estado a dar axudas, porque o denominaría así, axudas á enerxía das persoas que están na súa contorna. Eu lle vou dicir por unha soa vez, de verdade para o BNG o modelo social de parque eólico e de beneficios sociais é Muras. Pense ben e analice ben a porcentaxe dos beneficios de Mondigo que van para a cidadanía e a porcentaxe de Muras, porque realmente teñen vostedes un problema, se queren que Muras é o exemplo. Nada dixeron vostedes, nada absolutamente sobre o recurso presentado polo señor Pedro Sánchez contra a Lei de Medidas que prevé a repotenciación e os beneficios sociais e económicos á cidadanía galega. Nada dixeron vostedes sobre a opinión do Partido Socialista, tanto en Madrid como en Galicia, de que as repotenciacións teñen que facerse con axudas. E logo ven aquí, na súa interpelación, a falar dos beneficios das eléctricas, interpelándome a min. Eu estou de acordo con vostede, o que non sei é que vostedes pensan sobre esas axudas que se están dando a repotenciación. Veñen a criticar as axudas que damos por parte da Xunta de Galicia a mobilidade máis eficiente, de baixas emisións. Veñen a criticar as axudas que estamos dando aos fogares para que poidan mellorar os seus sistemas de calefacción eléctricos. Veñen a criticar todo iso, pero, sen embargo, non critican nin un só momento as axudas millonarias que está dando o Partido Socialista en Madrid ás eléctricas. Esa é a súa tese. Esa é a súa tese.